que no trancazo deixe que se entenda o que teño que dicir. Bueno, eu creo que chegados a este punto temos que reflexionar e lembrar para que serven as entidades financeiras. As entidades financeiras non deben servir efectivamente para enriquecer os seus administradores ou os seus propietarios para facer certo aquilo de que a mellor maneira de roubar un banco é ser o propietario dun, senón que as entidades financeiras deben servir, polo menos iso é o que di a teoría, para intermediar, para facer que o aforro vaya en forma de crédito e en forma de investimento alí onde a economía, alí onde o país, falando en termos galegos, o precisa. Xa que logo, se as entidades financeiras serven para isto, para vincular aforro e crédito e investimento, estamos dispostos, a través da bancarización, a través da expatriación do noso aforro, que os nosos recursos vayan en forma de crédito, en forma de investimento, se aforon históricamente a outros lugares do Estado ou agora vía este fondo do Flowers e compañía a Norteamérica e a outros lugares. Se a pasou con R, parece que vai pasar tamén con Nova Caixa Galicia Banco. Sen crédito non hai crecemento. Iso tamén é un axioma que, como tal, non precisa proba. E sen crecemento non hai emprego. Porén, despois de miles de millóns de euros entregados á banca privada, vemos como o crédito segue sen fluir. O crédito segue sen fluir cara as empresas, o crédito segue sen fluir cara as familias e, por tanto, non hai crecemento. Tamén, a conclusión aquí é obrigada. Se a banca privada non cumpre coa súa función fundamental, que é facilitar o crédito que a economía productiva precisa, conviremos en que é necesario construir que ocupe o seu lugar unha banca pública que asegure este crédito preciso para existencia de crecemento e para existencia de emprego. Penso que estes recordatorios son importantes porque isto é o que está na orixe da crise na que estamos. Esta é unha crise financeira, unha crise provocada pola desregulación do sector financeiro, pola especulación promovida incluso desde determinados centros de poder. E sen embargo, a saída que se lle quere dar a esta crise é afondar nas causas que a provocaron. Se esta crise foi provocada pola existencia de entidades financeiras dun tamaño tal que facía que non puidesen caer, no Estado español asistimos a un proceso de concentración bancaria, a un proceso de centralización do poder de decisión sobre o sistema financeiro e a un proceso tamén polo que se refire ás caixas de privatización. Un proceso impulsado polo Partido Popular, pero impulsado tamén polo Partido Socialista. Impulsado polo Partido Socialista desde o goberno do señor Zapatero e impulsado polo Partido Socialista desde o Banco de España. Este proceso ten os seus fitos normativos e os seus fitos normativos son os decretos lei que aprobaron o FROB, que modificaron a Lorca e que finalmente exixiron ás caixas unha taxa de capital principal discriminatorio moi superior ao que se lle exixe aos bancos. E todos estes decretos lei foron aprobados todos co apoio do Partido Socialista e tamén co apoio do Partido Popular, por activa ou por pasiva, ou votando a favor ou coa abstención. Isto hai que lembralo. En segundo lugar, o proceso no que estamos asistindo agora no Estado español de concentración, centralización e privatización do sistema financeiro pasa, como dixen, por bancarizar as caixas e eliminar as competencias autonómicas na materia. Durante un breve lapso de tempo, moi pequeno, nesta Cámara todos fomos conscientes do perigo que iso supuña para Galiza. E todos, durante un pequeno lapso de tempo, moi curto, conxurámonos para evitar que Galiza ficase sen caixas. Ese momento foi propiciado polo Bloque Nacionalista Galego e foi a toma en consideración da proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego de reforma da Lei de Caixas de Galiza. Aí houve unanimidade, aí os tres grupos votamos a favor de tomar en consideración esa lei como primeiro paso para blindar as caixas galegas, para democratizalas, para impedir que se convertisen en facendas o servizo de persoas que ademais ou de familias que non eran as súas propietarias e en facer ademais que traballasen a prol do país. Que sucedeu? Por que se rompeu aquel consenso? Pois haberá que yo preguntar
en primeiro lugar, o Grupo Socialista, que foi o primeiro en apearse. En apearse aguilloado polo Goberno Español e aguilloado polo Banco de España. Home, intentaron vestilo con defensa dunha caixa frente a outra, o sur frente ao norte, Vigo... Non tiña nada que ver. Era actuar como sucursal dun goberno e dun Banco de España que dicían que non, que as caixas galegas debían ser pasto doutros intereses. E logo tamén o Partido Popular, e tamén despois a Xunta de Galiza, claro que sí. Porque o Partido Popular en Madrid levaba tempo dicindo que había que eliminar as competencias autonómicas sobre as caixas, que non había que promover esas fusións, que o que había era que privatizar as caixas, convertilas en bancos e impedir que os gobernos autonómicos tivesen calquera capacidade de decisión sobre elas. Ese pacto tivo a súa fotografía, 5 de maio do ano 2010, lugar, Palacio da Moncloa, Mariano Rajoy, Rodríguez Zapatero, acordan modificar a Lorca. E tivo tamén a súa fotografía nesta Cámara, a lei aprobada en setembro do ano pasado, cos votos a favor do PP e do PSOE, hai que lembralo, para permitir que o señor Galloso, que o señor Méndez, que o señor Moreda, que a señora Mar Barcón, por tanto, persoas que de acordo coa lei de caixas non podían seguir nos órganos de dirección, continuasen durante 3 anos máis. Agora algún día que vais a ir pola porta grande. El saberá. Pero se queres a ir pola porta grande, se pode permanecer aí, é porque alguén construiu a pasarela para que continuasen. E foron PP e PSOE. Iso tamén hai que saberse. Ten que saberse. E ten que quedar claro nesta Cámara. O resto da historia xa non se coñecido. O resto da historia é un decreto lei que exixe un requisitos de capitalización superiores aos marcados para os bancos privados, unha autorización da conversión de Nova Caixa Galicia en banco, autorizada pola Xunta de Galicia en condicións que fan inviável a obra social, non vale de nada esa reforma dos estatutos. Onte o señor Castellanos, falaremos agora del, recibiu os sindicatos da obra social e dixo non, se eu teño moito compromiso coa obra social, pero o primeiro é o banco. O primeiro é o banco. Entón, haberá que ver por que se autorizou, haberá que ver por que se lle dan plenos poderes nunha entidade a unha persoa que non pon un peso nela, que se chama José María Castellanos, unha persoa que ademais parece que venda man de fondos de investimento norteamericanos. Haberá que ver por que o Banco de España, tamén da man do señor Castellanos, destes fondos de investimento norteamericanos, avalía Nova Caixa Galicia só en 181 millóns de euros. Como é, a pesar de todo, que unha entidade que ten o 46% do mercado financeiro en Galiza, que ten 70.000 millóns de euros en activo, que ten unha rede de oficinas capilar que se estende por todo o país, vale só 181 millóns de euros, cando prácticamente ao mesmo tempo Banco Pastor é evaluado en máis de mil millóns de euros máis? Haberá que ver todo isto. E parte de todo isto tamén son as indemnizacións. Pero as indemnizacións non son un escándalo aillado disto, non, as indemnizacións insírense neste proceso. No ano 93, un artigo no Financial Times dun periodista dicía como se facía para comprar as vontades de certos gobernos. E dicía, bueno, co 5% de 200.000 dólares logrará vostede a colaboración dun alto cargo. A mesma porcentaxe de 2 millóns de dólares e xa temos a un secretario de Estado. Chegados aos 20 millóns de dólares fan a súa entrada os ministros e o persoal adxunto, en tanto que cunha porcentaxe sobre 200 millóns xustifica a seria consideración do xefe de Estado. Vaya rematando. Evidente que os directivos actuais e pasados de Nova Caixa Galicia venderonse caro. Venderonse caro, pero venderonse. Porque o seu consentimento foi comprado. E o seu consentimento foi para que non se opusesen a conversión de Nova Caixa Galicia en banco, para que non se opusesen a expatriación do aforro galego. En definitiva, o pacto é moi claro. Vostedes marchen pa casa con decenas de millóns de euros e deixennos liquidar a Caixa. Ese é o pacto. Por tanto, nada de escándalo. Quen pactou unha prórroga de 3 anos para eses directivos sabía o que iba a acontecer. Claro que sabían o que iba a acontecer, uns e outros. E agora hai que investigar, claro que hai que investigar. Hai que investigar o porqué das mudanzas de criterio
políticos e de directivos. Hai que investigar o porqué do impulso que PP e PSOE deron a un novo marco financeiro onde nin Galiza nin as caixas teñen cabida. Hai que investigar por que esa compra vía indemnización da vontade dos directivos. Hai que investigar a autorización da Xunta dunha bancarización que liquida a obra social. Hai que investigar a avaliación que fixe o Banco de España, pero, sobre todo, aparte de esclarecer responsabilidades, hai que chegar a conclusións. E a conclusión, para min, xa é obvia. Moitas grazas. Estamos dispostos a comprometernos aquí a modificar o marco do FROB, o marco legal, para que Galiza poda ter un banco público ou unha caixa comprometida co país e que o noso aforro non marche fora. Ese é o compromiso fundamental. Apoyaremos esta comisión de investigación, pero aquí hai responsabilidades de uns e de outros. Moitas grazas, señora Imerich. Polo Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o señor Puig Fraga.